Ben, pois son as 6 da tarde, toca comezar este segundo encontro virtual dos organizados pola Central Sindical CUT en colaboración cos medios O Salto Galiza, Novas de Galiza, Nós Televisión e Galiza Contrainfo. Na primeira edición destes encontros virtuais que levan o lema Capital versus Vida, falaron profesionais dos coidados e da atención sanitaria. E hoxe é a quenda do papel dos medios nesta crise, na crise do coronavirus. E para iso, imos falar con xornalistas galegos e galegas que están seguindo esta crise, a crise do COVID-19. Comezamos coas presentacións. Ana Viqueira, xornalista de Nós Televisión. Boa tarde, Ana. Hola, boa tarde. David Dombao, director de Praza Pública. Hola, que tal? Boa tarde. Xesús Piñeiro, subdirector de Nós Diario. Hola, que tal? Encantado. Hola. Charo López, do Consello de Redacción de Novas de Galiza. Hola, Boa Charo. tarde. E Pablo Santiago, de O Salto Galiza. Que tal? Como estás? Que tal? Boa tarde. Gustaríame, agora que xa están feitas as presentacións, que comezarades falando un pouco de como estades vivindo en primeira persoa, vos que estades aí vivindo dende dentro tamén como profesionais da información, como estades vivindo esta comunicación da crise do coronavirus, non? Si credes que se está comunicando ben, que eivas vedes nas estrategias de comunicación, cal é o papel que estades vendo que están cumprindo os medios na información desta crise, tamén como viste esa evolución dende esas primeiras semanas nas que se acusou a moitos medios de causar certo alarmismo social, ata agora que xa o vemos pois, con outra perspectiva. Se vos parece, Charo, para romper o xeo, podes empezar ti. Sí, ben. Eu penso que a confusión do inicio é comprensible, non? Porque é unha circunstancia anómala para toda a xente, para as comunicadoras tamén. Mas depois, para facer a análise de cal foi como foi a comunicación da pandemia, penso que habría que facer unha distinción, por unha parte, entre os medios convencionais ou empresariais, non? Os máis grandes, e por outra parte, pois, o mellor o que poderíamos falar nós máis en primeira persoa como medios alternativos, se queres, non? E fago esta distinción pensando sobre todo en cales son as fontes de financiamento deses medios, porque me dá a sensación de que, pois, por exemplo, o Lago de Galicia ou mesmo a CRTVX, sendo un organismo público, estiveron traballando como voceiros de determinados intereses, non? E neste sentido creo que aí a dependencia é moi importante. Como se estruturou esta comunicación desde os medios convencionais? Eu creo que, por unha parte, reproduciron o que viñan facendo antes, en realidade, non? É dicir, estaban legitimando unha serie de relacións de dominación, o que pasa que neste caso, pois, dada a gravidade, digamos, sangrante e a transversalidade coa que afectou, pois fíxose moito máis explícito. Penso que houve unha hipercentralización do discurso, unha españolización do discurso que na Galiza non sei desde cando non se sentía, non? Pois desde Feijóo dando roles de imprensa en español para que se emitan en Madrid, bueno, unha censura por saturación, que penso que tamén é unha realidade que acontecía antes, non? Así, instrumentalización dos datos, moitas veces, o peso dos bulos, creo que sería unha cousa que igual podemos entrar logo a avaliar, non? Sobre todo na ultradereita, non? E o drama que é para a comunicación. E despois tamén o foco nos contidos de interese humano, non? Que son, pois eso, a policía felicitando o aniversario a non sei que crianza, os futbolistas falando con unha persoa doente e este tipo de contidos, non? Que se descolocan da realidade, da causística e da relación económica e social que estrutura unha sociedade e que despois son as consecuencias, non? Que se viven da pandemia en concreto. Por outra parte, qual foi o noso papel? O da imprensa que pretendemos facer outra cousa? Eu creo que o que podría determinar aí unha das nosas eivas pois a fraqueza de financiamento, e de feito unha das cousas que falamos bastante é que para facer, por exemplo, xornalismo de investigación é preciso, é caro, porque son moitas horas de traballo nun produto final, non? Que ao mellor pois é reducido, que é moi difícil que se pague, entón, pois se non queremos depender das axencias e do corta e cola das voces institucionais, require un esforzo moitas veces militante, como é o caso do Novas, non?
penso que, por unha parte, enfocamos moitos esforzos en dar resposta aos bulos ou mesmo ao sesgo da imprensa convencional. Nesto pasase moito traballo simplemente en decir isto que está contando a Televisión de Galicia é unha escaleta do PP, non? Ou cousas así. E despois outra das vías de traballo, e que penso que non vai ser na que máis tentamos esforzarnos, é en dar voz a outras fontes, non? Que para nós é fundamental, é dicir, pois escoitar os movimentos sociais agora é fundamental e estratégico tamén, pensando sobre todo no despois, non? En como pois, o que está pasando agora tamén vai condicionar moito en como saíamos disto. E outras ópticas tamén, non? Moitas veces antagonistas, claro, porque son as que non teñen espazo nos outros medios. Non sei, logo se queredes alguén pois falar un pouco en concreto destas fontes ou así, poderíamos entrar máis, mas Despois afondaremos en algunhas das cuestións que ti anticipaches, Charo. Gustaríame agora que Xesús nos falase como subdirector dun medio relativamente recente, como se está vivindo tamén a información desta crise na redacción de Nós Diario, e tamén a túa visión particular e profesional de como se está comunicando esta crise. Bueno, moitas gracias, reitero, polo convite para estar aquí, eso primeiro. Bueno, como se está vivindo eso? Eu creo que todos estamos vivindo un pouco cansados, non? Levamos un mes xa, no noso caso aparte, pola cuestión do confinamento, xa non estamos na redacción, queda un retén mínimo, entón traballamos moi desde casa e o teletraballo sería para abrir outro debate aparte, non? Máis complicado sobre o que supón. Cando se fala moitas veces desta crise, falase de si os políticos, non? Falase así, os xestores públicos estaban preparados para ela. Tamén se os científicos estaban preparados, ou os sanitarios, etc. Creo que esa pregunta tamén había que facer respecto aos xornalistas, non? Eu reconozo que neste mes sí que, non digo tanta evolución, pero sí que algo fomos variando ao longo de todo este tempo, non? Non é a cuestión tanto como ao principio, cando aquelo foi un tsunami informativo, como que di que chegaba moitísimas preguntas, moitísima información dun tema descoñecido, e que era, estamos vivindo unha cousa que nós nunca viviremos na nosa vida, non? Xa a nivel persoal. Eso tamén influye a nivel informativo esta noticia. Sobre todo porque despois do que a cuestión sanitaria en sí, que é, por dicirlo así, a primeira liña, non, na que máis nos centramos, ábrese todo un abano moi amplio de frentes informativos, de todo tipo. Desde o laboral para min é importantísimo, porque temos, por exemplo, máis de 200.000 personas nun ERTE en Galicia. Isto cando pase a primeira, cando pase a crise sanitaria, a ver como queda eso, as influencias que vai ter. Falaban hoxe na radio que podía ser 9 puntos máis de desemprego nun prazo de tempo moi corto que podía haber no Estado español. Eso é bestial, dito así, as consecuencias que vai ter, non? Pero tamén é sobre o mundo da cultura, sobre o ensino, que está pasando no ensino, non? Teñas fillos ou non, como está alterando todo, que vai pasar co curso escolar, todo o que se move, quero dicir. Ao fin e ao cabo, co coronavirus o que se abre é todo un abano de información sobre temas a tratar, que moitas veces hai a dificultade de intentar tratalos dun xeito que non todo quede subsumido sobre a rapidez que exixe o coronavirus, sobre todo, cando se traballa no aspecto digital, non? Que outro tema mellor moi interesante para tratar, non sei se cadra aquí ou non é, creo que recordo, falaba con un compañero por WhatsApp, unha victoria dos medios da información digital. Esta crise no sentido de que estáse seguindo totalmente polo digital, o papel casi non ten, polo propio confinamento non está tendo moito espacio, non tan importante como digital, e moitas veces os medios en papel sí que requerían, os grandes medios, as grandes corporacións, unha especie de estatus, e sempre miraban a medios digitais por riba do ombro, e nesta vez creo que eso, quedou bastante en solfa. E despois, o único que quería dicir o referente da información do tratamento, decía antes, estamos preparados os xornalistas para facer frente a unha cuestión así. Cando chegou, pois, eu creo que o mellor houve un pouco de desconcerto. Pero tamén penso que as ferramentas que se teñen para facer frente a este tipo de cuestións son as ferramentas que tes para facer frente a calquera tipo de outra cuestión menor, quero dicir, no que pode seguir do día a día, non? Estásme escoitando ben? Perdón pola pregunta, porque vos estou Perfectamente, Xesús. super lento e escoito-me cortado, non? Pois deixaba solo isto así para seguir despois. Non sei, David, se ti queres comentar algo tamén de como se está vivindo dende Praza a comunicación desta crise.
un pouco recollendo por onde deixaba Piñeiro, eu a verdade é que os primeiros días tiven a sensación de que era unha crise que primeiro non a soubemos ver cando estaba chegando. Falase moito de a xestión pública soubo. Eu personalmente non fun capaz de ponderala desde o punto de vista xornalístico. E os primeiros días, pois a primeira semana de marzo, máis ou menos, cando se comezou a falar do primeiro posible caso, a sensación de que nos atropelou a crise, non? De que nos estoupou diante, de que non éramos capaces de vir o que estaba a vir. Dito isto, nos a verdade é que a nivel de produción de información tiñamos o que se pode considerar unha vantaxe, nos o tema do teletraballo, levámoslo de serie, desde hai 8 anos, entón, nese sentido, non supoxo un cambio na maneira de traballar. Dentro de todos os múltiples frontes informativos que hai que afrontar, concordo tamén co compañeiro, non? É dicir, ao final, isto é adaptar todo o que contamos a un único tema, a vertente laboral, a vertente política, por suposto, a información sanitaria, pero tamén eu creo que é moi importante e é unha das fraquezas tamén desta cuestión é a información de datos. É un eido que nos traballamos moito dende hai anos, a nivel de visualización de datos, a nivel de, digamos, de traducir o que está pasando a cifras e facelas comprensibles, nos traballamos moito niso, pero cunha diferenza respecto de outro tipo de fenómenos, que a fonte de datos é só unha, é só oficial, é imposible contrastar se eses datos son bons ou non. E vímoslo, por exemplo, esta semana, cando digamos que nos decatamos despois de dar moitas voltas e despois de moito preguntar que había determinados datos, por exemplo, procedentes das residencias de persoas maiores que non se estaban computando como se debía, non? E comezou a facer hoxe. Co cal, eu creo que despois dese desconcerto inicial conseguimos de alguma maneira adaptarnos, subirnos a un tren en marcha, con moita tensión, digamos, informativa, pero tamén persoal, porque ao cabo, pois non deixamos de ser, e creo que si algunha lección traemos da anterior crise económica, é que nos medios somos un sector laboral como calquera outro, e polo tanto hai que ter en conta, digamos, tamén o contexto, nun momento no que a audiencia está sendo absolutamente disparada, é dicir, estamos tendo uns datos de audiencia brutais, e ao mesmo tempo a incerteza é maiúscula. Tamén a hora de saber como imos sair desta crise a nivel de sustentar os propios medios. Nós temos un modelo de financiamento mixto, polo tanto, unha parte importante ven das socias e dos socios que evidentemente van sofrer esta crise como o resto da poboación, en un contexto no que hai unha demanda brutal de información e no que tamén, con isto remato, eu personalmente teño a sensación había moito tempo que non me estaba todos os días comentando cos compañeros e cos compañeros da redacción de cando en vez, isto é mentira. Non, isto non é así, isto é mentira. Pois, dende declaracións de responsables públicos ata, por suposto, determinadas coberturas televisivas, ata determinadas non noticias ou mentiras que se difunden a través de redes sociais. Creo que temos un reto maiúsculo por diante como medios de comunicación e, ademais, nun contexto que económicamente imos a unha treboada que non sabemos ni siquiera se o que podemos aprender na anterior crise económica nos vai servir para algo. Nese contexto, non sei se medios máis pequeniños, como a Ana, ti que traballas nunha tele moi pequena, como a Nos Televisión, ou Pablo, dende o Salto Galiza, o vedes tamén como unha oportunidade, non? Unha oportunidade tamén para atopar un nicho de lectores ou de seguimento de audiencia a raíz desta crise. Ana, se queres, podes empezar ti. Sí, penso que é difícil velo tamén como unha oportunidade dado as situacións que está a ser, que é dura, non? É unha situación bastante dura, porque coincido co que estaban comentando as compañeras de que te colle isto de sopetón, non agardaba a ninguén, e de repente saes a xanela, digamos, non? Neste caso, un medio de comunicación sería a tua casa, saes a xanela, e son milleiros de mensaxes e todas unidas polo alarmismo. Moitas centradas no virus, non? Do contaxio, das formas de contaxio, do número de infectadas, non? Número de mortas, número de persoas que poderían ter o virus pero son asintomáticas. Entón, alarma por parte do virus. E por outra, do confinamento, non? De o que podes facer, o que non podes facer. Incluso, dedícalle un momento á lista da compra para só poder estar no supermercado 10 minutos. Entón, acaba xerando un discurso do medo por un lado, con tanta alarma, e da culpa, que a culpa é da xente deste virus e desta pandemia,
que é perigosísimo se caemos niso como medios de comunicación. Entón, pois, está xerando, por un lado, que creo que é algo que se está xerando dentro dos medios de comunicación tradicionais, e o papel realmente dos medios de comunicación máis alternativos, como poden ser todas as compañeras que están hoxe aquí, que é intentar reverter todo iso a través de análisis de datos, como dicía Lombao, dende Praza Pública, ou dende Nos Diario, que ofrecen a actualidade, dende o amplo, digamos, dende a rigorosidade, non? De dando os temas de actualidade, pero con esa... Perdemos aí a Ana nun momento, dou unha sensación. Non sei se vos a a través escutades. tamén cunha linguaxe web. E dende Nos Televisión, o que procuramos é buscar as testemunhas, dar voz ás que non están tendo voz e valéndonos diso que somos unha televisión, que podemos recoller esa voz das persoas e traelas con mínimo de filtros, digamos, no, que posibles, por así decirlo, de que velas en vídeo é máis próximo, casi sin editar. Estamos facendo un mínimo de traballo de edición, de tocado, para que se poidan situar aí tanto as persoas responsables da medicina, como no eido laboral, etc. Creo que para os medios de comunicación alternativos, máis que unha oportunidade, é unha responsabilidade. É un peso grande que día a día nos toca enfrontar e non é fácil, pero dalle igual máis sentido ao noso traballo. Gústame esa idea, a idea de responsabilidade, non? Frente á oportunidade. Pablo, ti que nos tes que contar, pois eso de como estás vivindo tamén dende a redacción de O Salto Galiza. A ver, nos Saltos somos un medio militante, prácticamente é moi pequeniño, non temos a capacidade de seguir no día a día, pásanos un pouquiño como novas, non? Que facemos outro tipo de contidos, e aí sí que intentamos ver, mirar que o que non se está contando en outros medios ou que colectivos non están falando ou non co foco que nos gustaría a nós, e tratar eses temas. Entón, nese sentido, non sei se chamarlle oportunidade, pero sí que temos a capacidade de tratar eso con unha certa calma, que penso que é unha das cousas que está faltando en xeral, e que se está quedando primeiro en ter moita presa, en facer moitas cousas. Moitas veces penso que sen demasiado sentido máis alá do clic fácil, non? Nós na primeira semana non sabíamos moi ben se tratar só o tema crise sanitaria ou se seguir cos temas que tiñamos na neveira. Ao final vimos que había unha oportunidade aí para falar de temas que levan silenciados moito tempo. O exemplo máis claro penso que o das residencias de maiores, que ao final todos os medios tratamos e creo que colocamos no foco. Bueno, creo que desde os medios alternativos tivemos a capacidade de cada quen poñendo o seu gran área de que se fale diso, de que entre no debate. Bueno, tamén quería salientar esa idea de complementariedade entre medios. Nós non podemos abarcar todo o que está pasando, non podemos facer xornalismo de datos, non podemos facer cobertura audiovisual como fai nos televisión, e non podemos ter o ritmo de publicacións que ten nos diarios, por exemplo. Entón, tentamos ter un punto de vista de que é o que precisa o público. Se vemos que hai un medio que xa fixo un tema moi bo, un artigo moi bo sobre certo tema, pois eso, pensamos que non é tan importante tratalo. E nada máis, salientaría que os medios alternativos temos unha responsabilidade moi forte agora, porque o resto dos medios tradicionais están facendo máis visible que nunca, penso, o seu control, sobre todo a Xunta está quedando clarísimo que ten o control de todos os medios tradicionais, da TVG, bueno, evidente, non é nada novo, pero penso que entre todos podemos formar un contradiscurso bastante interesante e moi, moi necesario. Precisamente, a min gustaríame comentar agora un pouco como vedes, pois, eu agora que vexo as cousas dende fora como simple espectadora, ese modelo de comunicación, esa estrategia comunicativa da Xunta, tamén do Goberno Central, a outro nivel, absolutamente centrado no modelo da comparecencias interminables de Feijóo, nas que dá a sensación de que non di absolutamente nada,
pero que parece que está continuamente pelexando por Pedro Sánchez para captar os minutos de máxima audiencia dos telexornais, e que prácticamente toda a comunicación se reduce a iso, non? A esas comparecencias diarias e longuísimas. Non sei, David, como estades vivindo tamén ese modelo comunicativo dende os medios máis alternativos? Eu detecto mesmo o que ti comentas, Alexandra. Precisamente, dende o inicio, creo que houve unha carreira que non podemos separar do contexto preelectoral no que comezou esta crise, non? Eu creo que dende o inicio se deu unha carreira entre goberno galego, do goberno galego cara ao goberno central, mellor dito, ata o punto de que, por exemplo, a emerxencia sanitaria se declara aquí un xoves, unhas horas antes, que o estado de alarma se pon en valor permanentemente, non? Esa anticipación, cando realmente pues, falamos dunha cuestión de horas que en algo tan estructural e tan enorme como isto pois, non deixa de ser pues, pouco menos que irrelevante. E despois eu creo que se dá un cambio moi claro dentro dos primeiros días. Se lembrados os primeiros días o que levaba, quen era a voz da Xunta ante esta crise era fundamentalmente o Conselleiro de Sanidade e sobre todo un técnico de saúde pública, Xurxo Herbada, que é un técnico ademais que leva moitos anos, que pasou por varios gobernos e que falaba desde un punto de vista, pois digamos, o que podría ser o equivalente a Fernando Simón no goberno central, non? É dicir, unha persoa que fala desde o punto de vista epidemiolóxico, daba datos, de feito, hubo algunhas desas primeiras comparecencias foi moi relevante cando o conselleiro falaba de 2, 3 casos e o técnico falaba xa pois de 6 ou de 10, no sentido de que xa estaba prácticamente confirmado, se falaba, digamos, pois sen ese filtro político, non? E dende o día que se declara a emerxencia sanitaria, toda a comunicación se concentra no presidente da Xunta e imos a ese formato de comparecencias televisadas, tanto despois do Consello da Xunta como todas as demais. Comparecencias na que ademais é moi evidente que hai unha parte do discurso que non vai dirixido aos medios galegos nin a ciudadanía galega, sino en clave de Estado, ou a cuestión do idioma moi clara, non? As comparecencias, repito, o presidente da Xunta son en galego, a non ser que se lle pregunte en castelán, e agora mesmo incluso cambia, digamos, durante as propias intervencións para colocar a mensaxe en clave de Estado no momento no que considera, e no que se dá unha pugna co goberno central que é difícil distinguir e que eu creo que como medios tamén temos que saber peneirar, no sentido de que non porque o critique Feijóo pasa a ser algo que está ben feito, pero tampouco creo que sexa útil, nin responsable, nin diría respetuoso de cara á ciudadanía, digamos, o discurso do todo mal por todo mal. Non isto, digamos, no que ten que ver coa posta en escena. Depois, no que ten que ver coa comunicación de crise, eu creo que se foron dando pasos, que houve unha descoordinación dentro da propia Xunta de Galicia e creo que a cuestión de residencias de maiores é a mellor mostra. A Consellería de Política Social estivo durante uns días ofrecendo máis datos que a Consellería de Sanidade ata onte que se cruzaron. Durante 3 ou 4 días tivemos que estar alternando entre consellerías para aclarar, por exemplo, e realmente chega un momento no que eu personalmente, que fun quen fixo esa información, case me sentía prácticamente culpable porque estábamos falando de persoas falecidas, é dicir, non son números, son persoas, e estaba intentando aclarar que me deixasen claro se en algún caso estábamos contando 2 veces a mesma persoa falecida, porque había 2 fontes dentro do propio goberno e non eran capaces de aclarar se o Sergas estaba informando ou non das persoas que falecían nas residencias de maiores. Dende hoxe sí que o están facendo. Entón, bueno, que sí que hai relativos avances. E despois, xa desde o punto de vista máis formal, máis frío, se queredes dicirlo así, eu creo que hai unha eiva que ven doutro tipo de crisis, penso, por exemplo, nos incendios forestais, e que tamén se dá nesta, que non temos unha fonte de datos aberta, limpa e reutilizable. Eu creo que é algo tremendamente preocupante que agora mesmo, eu creo, corrixidme se me trabuco, que a única fonte de datos reutilizable que está existindo sobre esta crise a nivel de medios galegos son os nosos gráficos que son descargables e reutilizables. E iso non fala ben de nós, fala mal do contexto. Non ten sentido que un pequeno xornal sexa a única fonte na que a xente poida baixar os datos, reutilizalos, consultalos e ver se coinciden ou non. Eu creo que aí sí que está sendo francamente preocupante nun contexto que eu creo que pode soar hasta frívolo poñer o foco niso, pero eu creo que nada do que está pasando o podemos sustraer do clima preelectoral. Eu creo que podemos afirmar que as eleccións están suspendidas, por suposto, pero que hai unha campaña, non sei se soterrade a palabra, e na que, ademais, a nivel, digamos, mainstream, se queredes dicilo así, parece que está mal visto que participen todos menos un, non? Eu creo que iso é preocupante.
e sobre todo, e con isto remato, creo que estas pugnas nos poden levar tamén como xornalistas a perder de vista algo creo que temos que lembralo e que ten que estar no centro das informacións, que estamos falando de cousas que lle pasan a persoas. E iso non ten nada que ver con ir ao discurso lacrimóxeno fácil ou interese humano do caso máis escandaloso. Pero eu creo que, e a todas e a todos nos está pasando estes días, creo que se temos os números e nos toca algunha persoa máis ou menos cerca que colleu o virus, xa non digamos se faleceu, que nos dá o golpe de realidade. Non? Iso creo que é moi importante e que podemos ter o risco de caer nos números, nas tendencias, que é moi importante, non? Pero estamos falando de persoas. Nese sentido, David, unha cousa a min que me sorprendía tamén así dende fora é o papel protagonista que adquiriu nos últimos días a delegada da Xunta en Vigo, Corina Porro, recibindo a anciáns ás portas das residencias. Non sei se a vos tamén vos causou esta extrañeza. Absolutamente. Eu creo que aí temos que remontarnos a xusto antes da desconvocatoria electoral. Se lembrades, hai 12 altos cargos da Xunta que son cesados para ir nas candidaturas do Partido Popular, e no momento en que se suspenden as eleccións, Feijóo volve a renomear eses 12 cargos. Entre elas, as delegadas territoriais do goberno, e Corina Porro pasa, ou volve, digamos, a ocupar o papel que levaba ocupando desde que foi nomeada. Hai que lembrar que a Corina Porro encomendou a misión de reconstruir o Partido Popular en Vigo e de actuar como contrapoder a Abel Caballero e o Concello de Vigo. E así está facendo. De feito, creo que hubo algún día incluso internamente onde eu sei, pois se decataron de que chegaron a pasarse de freada, por así decirlo, que foi a famosa foto que supoño que veríades de Corina Porro cunha máscara sanitaria o mesmo día que a Xunta estaba recomendando non levar máscaras se non estabas contagiada, non? E, bueno, iso reflexo nos medios públicos, creo que tamén é bastante bien. Nese senso, sei que vos fixestes, en xeral, un tratamento máis pausado sobre o tema, sobre a situación que se está vivindo nas residencias de maiores, que ata onde sei, pois creo que está sendo bastante dura, sobre todo para os familiares. Non sei se alguén de vos dos que fixestes algún tipo de información sobre máis centrada neste tema, nos podedes contar algo ao respecto, Pablo, non sei se Xus tamén dende nós fixestes cousas interesantes. Bueno, Pablo, si queres ti, sin problema. Nós o que fixemos sobre ese tema xa estaba pensado de antes de que saltara toda esta crise, sobre un tramado que había detrás da privatización. Entón, pois, simplemente revisamos esa problemática que xa existía e creo que ese exercicio que fixo, por exemplo, Praza tratando o tema, tamén se podería aplicar a privatización sanitaria, que mal a ser un tema do que se fala moitas veces, creo que hoxe temos que volver a indagar nel porque ainda queda moito por contar. Se queres, Xesús, sobre isto, despois retomamos o tema. Eu, da residencia, o único digo que sí que é un pouco o tema onde se pode ver ben moitos debates do que está pasando, non? Quero decir, antes falábamos de que cando chegou esta situación, esta pandemia, o coronavirus collenos a todos un pouco por sorpresa, non? Entón, non vou criticar, ou non se pode criticar, sí que se pode, non? Pero digo así un pouco, aos políticos, porque é unha situación totalmente nova e xestionala non é fácil. É como se fora unha tormenta, non? Que se pilla no medio mar, apareceu unha tormenta perfecta, non? E moitas veces non tes marxe de maniobra. Pero sí que se che pode pedir responsabilidades, por exemplo, por como tes o barco cando vas ao mar, non? E as residencias é como se fora eso. As residencias sufriron estes 10 anos. Bueno, as residencias que temos son o produto dunhas políticas que foron aplicadas en todo este tempo por un goberno, non? Que ten nomes e apelidos, son unhas políticas concretas. Unha diferencia moi importante nesto é que se vemos as residencias públicas e as residencias privadas, hai unha diferencia a noite e día. Os datos aí son claros, non? Cal é a situación en Compostela, vas a residencias privadas, infectados, mortos, hospitalizados, vai ás públicas. Igual no resto do país, ou sea, a opción público-privado aí está tendo, é como o blanco e o negro. Ves perfectamente o que é a xestión pública, unha residencia pública, todo que, cando chegan estas situacións de crise fortes, como se responde, cales son os resultados, é a privada, non?
Entonces, sí que hai que pedir ao mellor responsabilidades ou preguntas a Feijóo do goberno, en eso sí que varios medios fixen reportaxes sobre que foron estes 10 anos, quen está detrás, por que se privatizou, que significa isto? Creo, os datos ahora, bueno, mellor tendros vos máis frescos tamén, ou tedes máis a memoria, creo que son 80-20, non? Ou 70-30, quero dicir, hai en Galiza de cada 100 prazas, sobre 20 ou así son públicas e o resto son privadas. Eso é unha fenda abisal, grandísima. Remonto que dicía antes, ten consecuencias, non? Despois nos aquí no que nos centramos moito, sobre todo, bueno, as compañeras que máis levaron isto, non? Raquel e Ana, sobre todo, foi, por un lado, falar cos profesionais, cos traballadores, bueno, non só cos sindicatos, non? Sino tamén cos propios traballadores que estaban en primeira liña, e despois tamén falar cos familiares. Os familiares hai que entender que están nunha situación angustiosa, por dicirlo así, moitos deles, non? Agora a situación mellorou un pouco, pero nos primeiros mellorou no sentido de que poden ter máis acceso a información, non? Pero nos primeiros días moitas veces non sabían o que estaba pasando dentro da residencia. Empezábase a falar de que había contagios, pero eles non podían contactar cos seus familiares, non sabían realmente o que estaba pasando. Entonces, a través de eso, dar un pouco o debate acerca de que o modelo polo que se aposta para as residencias ten consecuencias claras. En Galicia, nese sentido, estáse demostrando, non? Se fora público ou privado. Bueno, era eso un poquinho que quería incidir. Moi ben, non sei, Charo, se ti pensas que, bueno, a raíz desta situación, a propia crise do coronavirus pode contribuir a frear un pouco a oleada de privatizacións no sentido de que a sociedade tamén se conciencie, non? Da importancia de defender o público. Supoño que aí depende non só de nós, non? Nós podemos facer a nosa parte pois de intentar transmitir unha outra, digamos, ampliar o imaginario, non? Porque eu creo que unha das cousas fundamentais e estratégicas neste momento é ampliar o imaginario desa lógica de capitalista e usureira na que estamos vendo pois verdadeiras infamias, non? Que evidentemente xa había antes e tamén me parece interesante como, bueno, na liña da pregunta, en realidade, poñer en valor, poñer e visibilizar que había moita xente que xa antes vivía en situacións terríveis, non? Porque xa antes vivíamos no capitalismo e hai moitas voces, pois imaginemos migrantes, imaginemos a situación nas prisións, imaginemos a situación de mulleres maltratadas, confinadas cos seus maltratadores, é dicir, que miseria, guerra, pandemia, é dicir, xa había moitas desgrazas antes, entón eu creo que o que se pode aproveitar agora sí é como este momento de colapso, non? Para tamén replantexarse moitas cousas, mesmo no medioambiental, non? Que tamén un discurso que se ven escoitando como hai unha regeneración importantísima a nivel ecolóxico pola parada no ritmo de produción, non? E como reconducir isto, non? Para pensar tamén na crise ambiental bestial e que tivo que vir unha pandemia para poder reducir iso, non? Cando, a parte que comentábamos antes das voces científicas en relación á cuestión médica, non? E a investigación médica, creo que tamén habería moitas voces científicas e técnicas que escoitar máis do sociolóxico, non? Ou das ciencias políticas. De que forma podemos facer para que se analice esta conxuntura e que poida abrir para outras fórmulas, non? Neste sentido, está vendo pois exemplos moi interesantes con grupos de apoio mutuo, con outras dinámicas, non? Pero sí que penso que hai que facer forza, porque tamén hai aí unha contrarreaccionaria que está traballando moi duro, non? E sobre todo iso, desde a deshonestidade e desde a falta de rigor, porque non están a traballar desde a comunicación, están a traballar desde o marketing para difundir bulos, para terxiversar as perspectivas e para apelar todo o tempo a, bueno, desde fake news a posverdade, non? A toda esta lógica de vamos difundir unha imaxe de uns cataleitos non sei onde e dicer que nos matan, bon, eso é como moi perverso. E creo que está habendo aí un momento de enfrentamento moi forte, cun discurso moi españolista, donde, nese sentido de análise, a parte das autoridades médicas máis inmediatas, non, e máis imprescindibles, tamén habería que ver pois que respostas están a dar para isto os feminismos, o ecoloxismo, mesmo o independentismo, non? De que vías son necesarias para que a outra sociedade poida, digamos, resurxir, non? Despois deste momento.
Ben, en un debate de medios e de información sobre a crise, creo que tamén toca falar un pouco sobre o controvertido papel que están xogando os medios de comunicación públicos deste país, non? Antes, creo que era Charo, apuntaba a esa escaleta do PP diaria, non? Que vivimos con cada telexornal, non é ningunha novidade, non? A plataforma Defende a Galega leva case 2 anos denunciando o control e a manipulación a que están sendo sometidos pois, a nosa televisión e a nosa radio públicas. Neste caso, houbo, ademais, como sabedes, un comunicado dos grupos parlamentarios da oposición logo desa decisión da dirección de non emitir a sesión de control do pasado día 3 de abril no Parlamento, que precisamente estaba centrada na xestión e na crise do coronavirus, nun momento, ademais, delicadísimo, non? Eu creo que ata contravindo, ata certo punto, un dos artigos do estado de alarma, creo que é o artigo 19, que é o que obriga aos medios públicos, tamén aos privados, non? A dar a información institucional, reforzar a información institucional sobre esta crise nestes momentos, a parte desa controvertida decisión, pois os informativos, os telexornais, os informativos diarios cunha presenza absolutamente mayoritaria pois da voz da Xunta e con esa voz crítica ás decisións do Goberno central constantemente, non? Entón, non sei ti, Ana, tamén como ex-traballadora da radio pública deste país, como estás, como ves esa situación de control e de manipulación informativa nos medios públicos? Tremendo, como sempre, non? Sí que estaba escoitándote, non? E se me viñan dando voltas cousas á cabeza, por un lado, pois o desa sesión de control que non se emitiu, non se televisou na TVG, e no seu lugar había nada máis e nada menos que un programa de cociña, que tamén é importante colocar de, vale, que estaban emitindo pois un programa de cociña, ten tela eses niveis. Tamén estaba escoitando o resto de compañeiras e daba como para preguntarse que como está a liberdade de prensa tamén no país, non? Sectores como das residencias ou tamén a sanidade, o que estamos vendo é un grave agravamento dunha situación que xa era mala. Estamos vivindo tamén iso na prensa, xa era mala e agora vemos realmente todos os déficits que estamos tendo nos labores de poder facer as nosas comunicacións, esa falta de datos fiables nas que podamos ampararnos e poder facer información con rigor. Porque, por exemplo, agora é moi difícil tamén acceder ás fontes. Todo este estado de alarma tamén dificulta acceder ás fontes que teñen máis medo e tamén a nivel físico, non? Que teñan medo elas tamén, é dicir, a imposibilidade de acceder elas a outras canles de información. Dito isto, coa da CRTVG, que xa é un clásico. Veñen as traballadoras e os traballadores da CRTVG moitos anos denunciando a manipulación e o control informativo e deberían de ser o exemplo do resto da prensa. É para iso que hai os medios de comunicación públicos, para garantir un dereito e para colocar tamén un listón. Senón é o despiporre, non? Fronte iso. E a verdade é que hai que facer ben artimañas para un persoal tan bo como que hai dentro da CRTVG poder facer algo tan chapucero como que están a facer día tras día, tanto a niveles informativos como outros programas, porque a CRTVG non soamente é o telexornal, a CRTVG podería facer formación social, podería estar axudando a todo o mundo a poder pasar por esta crise dunha forma adecuada, tanto con boas alternativas para a educación, que realmente o programa que sacou para a educación se base en debuxos que vía eu, e ata creo que a miña nai e o meu pai, non está facendo non hai un interese pola xente. Entón, iso, senón por determinados intereses políticos e empresariais. Bastante tamén tira polo segundo. Entón, é moi complicado que vai a poder facer unha xestión correcta, informativa e formativa a través da CRTVG cando incluso os postos directivos cumplen cuotas de poderes, que todas o sabemos tamén dentro da CRTVG como hai xente posta a dedo para que represente determinados poderes que o que fan e intentan a través da CRTVG é un control social. Así estamos.
por desgraza, así estamos. Non sei se alguén máis quere facer unha intervención, non? É un tema que é preocupante, non? Sobre todo dende o punto de vista do contribuinte tamén, que estamos todos, somos espectadores e contribuintes, todos pagamos a televisión e a radio públicas. Eu creo que é importante o que se comentaba antes, isto tamén é un pouco como o da situación das residencias, non? Isto xa se sabía, e nalgúns medios vímolo contando. Outra cousa é que digamos, no relato oficial da peli de gobernación isto non sucede e, polo tanto, segue sen suceder. Eu, por facer un pouco de abogado do demo, creo que a Galega está facendo unha cousa ben nesta crise, e despois digo o resto. Eu creo que está provendo de contidos de entretemento ás persoas maiores. Todo o que non están facendo as grandes televisións privadas. Iso é moi importante. Eu creo que é moi importante. Digo sin broma, eu creo que foi unha boa decisión repoñer pratos combinados nesta crise, por exemplo. Porque hai moita xente só na casa pasando terriblemente mal. Eu creo que todas temos xente no noso contorno familiar ou familiares de amizades que nos preguntan se isto que acaba de ver na tele é certo, ou que se sienten tremendamente ansiosas por estar vendo continuamente a un ritmo tipo Fox News imaxes terribles e cifras de mortes e digamos, imaxes moi agobiantes que engaden ansiedade e non información sobre esta crise. Dito isto, eu creo que sobre todo os informativos, e creo que é moi importante o matiz de que a CRTVG non son só os informativos, non só o telexornal e os informativos da Radio Galega, pero os informativos están agravando, como en todas as situacións de crise que vimos vivindo nestes anos, e porque ninguén se atreveu ata agora a cumplir a lei, nin a anterior, nin a actual, nos medios públicos de comunicación. E iso deriva, eu creo que, nunha reproducción xa non só digamos, do argumentario do goberno, sino dos intereses de confrontación, neste caso co goberno central. É dicir, vemos reaccións, digamos, negativas cara a calquera tipo de medida que toma o goberno central agora, pero todo estupendo da banda da Xunta, e despois eu creo que tamén deriva nunha perda de calidade formal moi evidente. Volvemos aos datos, non outra vez. Eu creo que estes días están dando información sobre o que está pasando que son francamente mellorables os medios públicos desde o punto de vista formal, tamén por esa dependencia do discurso gobernamental e, polo tanto, por esa ausencia prácticamente total no persoal de poder traballar e poder elaborar as informacións libremente. Nun momento no que a CRTVG, con súa infraestructura, teria que ser a que nos guiase a todas as demais cabeceiras sobre o que está pasando, sobre os datos e sobre o servizo estritamente público e sobre tamén a información de servizo á poboación. E eu creo que é moi triste que realmente o servizo público, quitando, eu creo, algúns espazos da radio, algúns momentos do día da programación da radio, o resto do servizo público se limita ao entretemento, que, insisto, eu creo que é moi importante, pero a televisión pública obviamente non pode aspirar só a encher uns ocos de entretemento. Bueno, creo que unha cuestión desta, bueno, aparte que o de pratos combinados non é só para vellos, David, non nos fagas tan vellos os que víamos pratos combinados na súa época, joder, contigo para vellos. Eu teño de placer culpable tamén, non pasa nada. Tamén, non só para maiores, non? Tamén para nenos fixo unha serie de ofertas educativas, eu sei polo que teño na casa, que elas enganchoulles, a cuestión esta de, como era, unha vez o home, todo isto, bueno, pues está ben, toda esa cuestión. E creo que os problemas que vemos agora da televisión e da radio públicas galegas eran os que xa se venían denunciando en anos atrás, un poquinho como decías vos sobre o das residencias, volvese a evidencia. Por profesionais, por diñeiro, quero dicir, por inversión que hai e todo, é verdad que tiñan que ser un poquinho mascarón de proa do sistema de comunicación galego para cubrir isto e para facelo ben. Non? O que pasa é que creo que estás agravando incluso nesta crise unha tendencia que xa viña de antes, que unha parte importante da poboación galega está desconectando da CRTVG. Hai unha parte moi importante da poboación galega que nin sequera ve a CRTVG, nin quere ver nada da CRTVG, nada. Non só entre a xente máis moza, máis, non quere ser nada. Eso é preocupante, polo que ten que significar a CRTVG en canto a un medio público, non só polo papel para a lingua e a cultura, non? Sino para unha información seria veraz. Eso sí que é preocupante. Outras cousas que acertou a CRTVG na crisis, outra cousa, por dicir unha, bueno, no Luar, non? O de Galloso, dando ali uns consellos básicos. Pero, bueno, eso queda como anécdota. Porque despois, o que é a información en sí,
sobre todo o mellor que se fai nos telexornais e nos informativos, que son os máis vistos, creo, en Galiza. A verdade é que adoecen moito desa dialéctica da confrontación que busca sempre o PP cara a todas as decisións do goberno central. Eso creo que sí que se nota, bueno, sí que noto falando con xente, Gerzo, etcétera, que ven a TVG moitas veces que sí que se preguntan, non? Falas, escuchamos, como está, te dixo, pero mira o que fixo o goberno español de tal, tal, iso, home, tampouco, sí, que foi así. Entón, esa dialéctica da confrontación, ao final, quen paga a factura é a CRTVG, porque é o medio público que debía estar facendo outras labores, non outras tarefas. Non sei, Charo, Pablo, se queredes facer algunha intervención. Sí, eu quería... Creo que a TVG temos que entendela xa como un medio de comunicación que non ten servizo público a día de hoxe, pero sí que ten financiamento público. Penso que xa leva moitos anos en ser sen facer un servizo público efectivo. Está servindo, creo que esta crise, para ver como é un simple altofalante de Feijóo. Non é referencia de nada a día de hoxe, malia ter profesionais que poderían selo e que queren selo, pero simplemente non lles deixan, por unha cuestión, por unha vontade desde a dirección. Despois, algo que me parece interesante, que se está fondando moito nun xornalismo de declaracións. A TVG leva sendo a información política da TVG desde 2013, que, bueno, pola miña experiencia ali, era únicamente coller un minutiño de Feijóo, X segundos de PSDG, X segundos do que sexa. E limitábase a iso, e claro, eses cortes encima escollíanse directamente desde a Consellería de turno. Despois, do que falabades antes da emisión ou non da Deputación Permanente do Pleno, evidentemente había que facelo, pero desgraciadamente non iba a cambiar nada, porque, como dicía Xesús antes, a TVG desconectouse por completo da cidadanía, e as súas institucións e as institucións galegas tamén están absolutamente, penso, desconectadas da cidadanía, e desde os medios minoritarios vémolo cando tratamos temas ou cando imos a unha roda de prensa do Parlamento. Rara vez sacamos algo de proveito, é moi difícil. A nivel informativo teno, pero despois non vemos esa resposta da cidadanía porque está absolutamente desconectada e os medios públicos non están. Por outra parte, platos combinados. Eu a tope son o primeiro que había, pero aquí a cuestión, xa falando en serio, que estou seguro que ninguén pensou nas persoas maiores no seu entretemento cando puxeron platos combinados, senón que dixeron, vamos meter isto. Claro, outra cosa que se fixese con esa intención. Non o digo para rebatir. Persoas maiores, joder. Que se tiveran digamos, a de pensar en todas as persoas maiores, nos nenos e demais, e facer unha programación, pero que non o fan nunca, é dicir, vémolo na TVG2, vémolo non hai vontade. E por acabar tamén con unha cousiña boa da TVG é que creo que non está caendo no alarmismo, pero non está caendo nunha loita polas visitas e nunha loita pola audiencia que é para mí moi tóxica. Estáse limitando, que non o mellor se cadre peor a ser un altofalante de Feijóo, pero sí que houbo varias noticias que eu estiven comparando o tratamento nos medios e a linguaxe da TVG era bastante máis respetuosa que a de moitos outros medios, tanto de esquerdas como de dereitas, que era evidente que o único que querían era que a xente clicase. A TVG, por sorte, se pode dicir, pois non cae niso, pero, bueno, a situación é dramática. Charo, tes algo que dicir sobre os medios públicos? Creo que xa deron un bo repaso. Falaron. Eu me diría unha cousa máis, moi brevemente, que é a cuestión da opinión nos faladoiros, da radio, fundamentalmente, porque faladoiros políticos na TVG apenas hai, non fora dos días. Eu creo que se normalmente renxe escoitar nos medios públicos alguén falando ou pontificando sobre algo do que non sabe, neste caso, cando estamos falando de temas tan técnicos e tan científicos, non quero dicir que, evidentemente, alguén dun ámbito que non sexa da ciencia ou da medicina non poida opinar sobre se isto se está xestionando ben ou non, por suposto que sí. Pero é a verdade que, de feito, estes últimos días deixei a radio porque me causaba unha terrible ansiedade de escoitala polas mañás, pero tamén porque me enfadaba no sentido de que me parece que é unha falta de respeto á audiencia, pero tamén, neste caso, unha irresponsabilidade do medio público de permitir que haxa xente opinando forte sobre cuestións de saúde pública das que posiblemente moitas e moitos que estamos aquí
ou non sabemos nada, ou non somos quen de formarnos un xuizo crítico, senón é co asesoramento de alguén que saiba, non? Opinar sobre, non sei, sobre que tipo de test para detectar o coronavirus é máis efectivo, atribuílo a unha decisión política dun faladoiro dun medio público, parece algo absolutamente imprudente por ser moderado, non? Vencellado a esa falta de rigor a que ti faz referencia, Lombao, tamén non podemos esquecer, xa o comentastes algún de vos por aquí, a proliferación, a esa segunda pandemia, non? Que xorde parella a pandemia do coronavirus, que é a pandemia das falsas noticias, das famosas fake news, que moitas veces se acaban difundindo en medios pues, aparentemente serios, non? Ou que polo menos deberíamos de outorgarlle esa calidade. Non sei vos se credes que tamén o papel das redes sociais nesta crise está condicionando moito a axenda mediática e se vedes pues, algún tipo de saída non? A esta proliferación non? De falsas noticias. Xesús? Quero dicir, moitas veces, bueno, sempre que hai unha situación máis ou menos crítica ou de crise, independentemente da dimensión da propia crise, parece que as fake news atopan o caldo perfecto, non? O seu para espallarse. Falabas das redes sociais, bueno, sí, as redes sociais moitas veces son o vehículo perfecto para espallarlas, claro. Tamén moitas veces, non é que sexa un gran partidario ou un gran usuario das redes sociais, tamén é aí onde se establecen as primeiras veces os cortafogos para parar todas esas fake news, tamén hai que decirlo nas redes sociais, non vamos mirar só o que é malo. Despois tamén hai cuestións que moitas veces as fake news, é un pouco exagerado, non? Pero digo así para despois seguir metiendo el, crean a veces as propias institucións, non? Cando escoitas ao mellor algún institucións, bueno, gobernos, cando ves ao mellor algún representante político ou algún cargo público dicindo, bueno, cuestións que debes de que dar ca boca aberta, non? Ante a parvada que ou sabes que non é verdade. Non porque ti o sepas, sino porque é constatable que non é. Sin embargo, manteñen o dino e sale reproducido. Non hai, cando se formula contra a fake news, bueno, sempre se di, non? Que o xornalismo ante eso é un antídoto, polo que representa a hora de un pouco de facerlle o test da veracidade. Pero, bueno, tamén é certo que o xornalismo nos últimos tempos, nos últimos anos, veuse sometido a unha serie de presións e tamén caeu moitas veces nunha serie de prácticas que non axudan precisamente a combatir ese tipo de prácticas, non? Que proliferan. Entón, resumindo, por decir, porque me vou liar, non creo que haxa unha fórmula máxica contra a fake news para que desaparezan dun día para outro, creo que están aí que xa son parte da paisaxe, pero tamén creo que sí que é posible facerlles frente na medida do posible e quitalas do mapa. Claro, non sei se vos como medios como medio que non traballades pois en riba da actualidade, non? No día a día, tamén tedes algún papel, non? Nese contrarrestar este tipo de informacións, pois dando a mellor información en máis profundidade. Sí, ou seja, por unha parte está iso, mas supoño que tamén sempre está en confronto coa capacidade de chegar aos públicos, non? Porque, pois, ao final, o noso periódico vai non ler alguén que se suscribe, alguén que o vai buscar a adrede, entón, digamos que xa casi un público que está máis ou menos convencido, polo menos, de que quere ter outra perspectiva, non? Nese sentido, eu creo que é interesante analizar, digamos, todos os poderes económicos que están detrás dos intereses desas fake news, non? Porque efectivamente no fin hai un traballo de marketing, e dicir, eu penso que a maioría da xente que sae das facultades de xornalismo acaba traballando en gabinetes de imprensa de publicidade ou de institucións, mas que a comunicación, é dicir, cantas persoas, cantas xornalistas poden viver hoxe na Galiza facendo investigación? Investigación a fondo, de poder haber un equipo como nos filmes, non? Eso é como un empelé, que a día de hoxe mandanche algo, tens que redixir nese día, etc. Entón, sí, penso que hai como un problema sistémico. É dicir, de feito, penso que tamén no mediático habería que falar de que non estamos a pôr o foco en como se tratou unha pandemia, senón como se xire unha pandemia no capitalismo. Entón, claro, non é un problema de saúde pública, é un problema estrutural que viña de antes para nós, non? E que pois reformula o papel da imprensa. Sí, penso que aí o papel da imprensa que comentaba antes Piñeiro, non? Está tamén o papel de filtrado,
de decir que cousas son interesantes e que non. Quer dizer, para ver comunicación institucional xa está o DOGA tamén. Entón, non é necesario que os medios públicos reproduzan o discurso institucional ou así. Nese sentido, pois sí, penso que sería como fundamental non só crear medios que poidan difundir outros espazos, sino crear movimentos sociais e articulación social en todos os ámbitos para que a xente teña suficiente capacidade de perspectiva crítica, de autoorganización para defender os servizos públicos, que estamos vendo que vai ser estratégico, de autoorganización para reforzar unha industria cultural que está vivindo unha situación extremadamente crítica, para reforzar a centralidade e a necesidade de valorizar os cuidados e o traballo reproductivo que está, vamos, agora mesmo na indixencia, non? E, bueno, en xeral, todas as, digamos, os espazos e os suxeitos subalternos, non? Que están, pois, con dobles, con triples e con cuádruples dominacións e dramas neste contexto, non? Que me parece que teríamos que visibilizar agora nós, como medios, digamos, que traballemos con deontoloxía tamén, non? E con capacidade, porque me parece terrible cando se fala dos medios convencionais tamén como se fosen neutrais, non? Ou algún xénero de legitimación que aínda poida quedar nos grandes medios, non? Pois iso, bueno, sí, como criar unha disponibilidade e dar un espazo a esas outras voces para que as alternativas poidan fructificar, non? Nos realmente, o sea, vémonos con moi poucas capacidades para chegar aí. O mellor sí que para facer o traballo, pero logo hai esa fenda de que este traballo realmente teña a difusión que merecería, non? Ou, bueno, que nesa saturación e censura por saturación que hai a nivel global, pois que a xente escolla ler unha reportaxe nova, non? Nosa. Pero, bueno, supoño que é un problema tamén estrutural e que hai que ir facendo aos poucos. Pouco a pouco. Outra cuestión que resulta así curiosa é a capacidade de moitas empresas, non, en colocarse, sobre todo, nos medios tradicionais, nos medios convencionais, pois, aproveitando, entre aspas, a crise, non, pois, con todo tipo de iniciativas, como realmente, pois, que en moitas ocasións a sensación é que están realmente facendo unha publicidade encuberta, non? Pero todos os medios lles acaban dando entrada. Non sei se a vos, cando chegan este tipo de iniciativas, non? Como as tratades, como as traballades nas redaccións, e se credes que realmente, bueno, pues o criterio informativo está detrás a hora de informar pois, de moitas destas cuestións, non? Que moitas veces rayan incluso a curiosidade, a anécdota, non? Xa non falo pois, de outras empresas máis grandes, pois, como Inditex, que nesta crise pois, tiveron un papel absolutamente protagonista na maior parte dos medios, non? David, por exemplo. Ben, eu creo que non podemos analizar este fenómeno sin ter en conta o impacto que está tendo esta crise na economía dos medios, os máis grandes ata os pequenos. Falabas esta semana pasada que, por exemplo, o Grupo Prisa, que é un pouco o emblema non empresarial, un dos emblemas empresariais no Estado, está perdendo, que eulle a facturación un 80% dende que empezou a pandemia. É dicir, estamos en niveis de crack absoluto. Polo tanto, creo que neste contexto non podemos perder de vista esa cuestión para ver, por exemplo, por que unha empresa como Inditex, que apenas gasta en publicidade, pero sí gasta moito en marketing, pode colocar determinados discursos, pero xa ni siquiera esas grandes empresas, que nos, por exemplo, recibimos as últimas semanas noticias de empresa, por exemplo, de compañías eléctricas poñendo en valor determinadas medidas que estaban tomando para a súa clientela, empresas que nós somos informativamente críticos dende habitual non se comezou Praza a andar. Eu creo que, sobre todo, as grandes empresas van a aproveitar para colocar estes discursos tendo en conta que as empresas editoras dos grandes medios, sobre todo, van estar desexando, en canto isto remate, poder ter o favor desas grandes empresas, sobre todo as que non van perder, por exemplo, as eléctricas van seguir operando porque o seu consumo non vai baixar, senón todo o contrario, e hai unha gran tallada de publicidade e de marketing aí, non? E creo que outras cuestións que non nos van sacar a ningún medio de pobres, nin os grandes nin os pequenos, sí que teñen que ver
máis a loita polo clic e digamos, e a información a medio camiño entre o emotivo e o lecer e a pouca reflexión a loita pola audiencia sin máis cuestión, non? É dicir, pois, e para min non é o mesmo, pois, por exemplo, explicar como unha cooperativa vinícola pon as súas sulfatadoras ao servizo da desinfección polo virus, eu creo que iso é noticia, e tanto me ten que envíe unha adega que envíe unha cooperativa que une tres adegas, é noticia, non o mesmo, pois, poñamos por caso que unha determinada empresa regala luvas de cores e non sei que, non? O que pon as luces de non sei que cor tal día en solidaridade con os afectados polo coronavirus. É dicir, eu creo que aí, unha vez máis, volvemos aos rudimentos do xornalismo. Ao cabo, temos que aplicar pois o libriño básico desta profesión que é o que nos di que temos que distinguir entre o que é noticia e o que non, o que é opinión e o que é información e tamén o que son relacións públicas ou marketing, que é unha actividade lícita, por suposto, pero non é xornalismo, non é información, é outra cousa, non? E estamos vendo sobre todo tamén nas grandes televisións, non? E se nos vamos un pouco máis alá, estamos vendo xa, en Galicia polo menos, aínda non, pero supoño que será cuestión de semanas e non de días, pero, por exemplo, en outros puntos do Estado xa se está vendo, a Junta de Andalucía, por exemplo, está comprando información sanitaria directamente, ¿no? Para que determinados medios a nivel estatal apoyen como modelo de boas prácticas a nivel de Estado, nos quirófanos, nas UCIs, etc. Eu creo que tamén temos que ter esa luz prendida, porque eu creo que aquí está a punto de chegar tamén. Sí, perdoa, que quería engadir aí unha pequena cousiña que tamén a responsabilidade das xornalistas a nivel individual que temos, non? Das presións que podemos acabar recibindo no día a día dos nosos traballos, non? Sexa o medio que sexan e digamos, da nosa responsabilidade agora tamén de ceder ou non ceder. Non? Neste caso sería polo segundo, polo non ceder. E non me parece casual tampouco esa necesidade que temos de defender non somente o público, senón tamén defender o xornalismo, o que é xornalismo, que cada día se esquece máis e se mestura con comunicación en xeral. Senón, esa defensa do xornalismo que tamén, para min, está vinculada coa escaseza de afiliación sindical no ámbito do xornalismo e das máis baixas dos sectores laborais máis baixos en afiliación sindical, protexendo un dos dereitos máis básicos a nivel social. De aí sacamos unha lectura de que nós tamén temos unha responsabilidade. Non só as empresas e as grandes cabeceiras dos medios de comunicación privados, non só o medio de comunicación públicos, senón as direccións, refírome, senón tamén as propias traballadoras dos medios alternativos, dos medios tradicionais e dos medios públicos. Que estamos facendo nós por ese defensa do público e defensa do xornalismo? Tamén é algo que deberíamos de incorporar, penso, esta autocrítica o noso día a día a nivel profesional. Ben, pois, se vos parece... Cando, quero dicir, isto de Inditex que mete sempre está ben, quero dicir, anuncian que van donar compras, non lle faz caso, e dache para recuperar outras moitas cousas que hai sobre Inditex, non? Desde o seu financiamento, hasta as condicións de traballo de moita xente de pequenas grupos aquí de traballo que montaban, iban polo mundo adiante montando e as empresas cal era esa realidade laboral, cal é dentro de fábrica, todo sempre está ben, porque volves a, quero dicir, coño, mira, unha nota de Inditex, non lle publicamos, pero, hombre, mira, aquilo que tiñamos de Inditex que xa se publicara, pero está ben recordalo de tal, todo, sempre está ben eso, sempre está ben. Pois, se vos parece, pechamos o debate con unha última rolda, vale? Un pouco como creedes vos que se vai mudar algo esta crise, xa non só no ámbito comunicativo, senón a nivel social. Charo. Non sei, pareceme dificilísima a pregunta. A verdade é que, bueno, agora mesmo estamos a traballar para un número de abril, no anterior número de facto pasou nos que xa tiñamos como máis ou menos todo programado, entón apenas introducimos contidos como de análise da crise e agora estamos a traballar niso, mas penso que hai moita potencialidade. É dicir, eu animaría a aproveitar a potencialidade, non? Como que tan poucas veces vivimos a ruptura da normalidade. E pensando que esa normalidade tamén era tan opresiva, creo que hai unha oportunidade. Entón, sí que falaría con posibilidades, que hai unha oportunidade sempre que actuemos, non? Tamén, dicir, non chamaría a esperanza, chamaría a acción. Mas pode ser, non sei.
non me atrevo a pensar ainda, dicer. Lombán. Eu a nivel social non me atrevo tampouco a facer pronósticos, só teño unha aspiración que sei que é minúscula, que se aprecia ainda máis a importancia da sanidade pública no sentido de que a xente que leva anos mobilizada na defensa da sanidade pública pois que poida servir para que se cadra non estaban tan desencaminhadas, senón que, por exemplo, loitas tan básicas como as enfermeiras eventuais, agora se está vendo que a importancia non da súa reivindicación porque son unha peza fundamental para saber se temos infección do coronavirus para cuidar as persoas que se poden debater entre a vida ou a morte. Non? Entón, se saímos desta, para comezar, valorando os servizos públicos, a sanidade en concreto, xa tenemos, non sei se gañado algo, pero xa un primeiro chanzo para outros objetivos maiores que xa se poida chegar non a nivel de conciencia cívica e cidadá. E a nivel dos medios, eu non sei como imos a ir. Eu gustaríame, e falo tamén como praza e falo tamén como xornalista, a que a audiencia poida ter, digamos, consciencia de que canto máis os medios dependan da propia audiencia, máis posibilidades hai de que lle conten ou que lles contemos o que está pasando con independencia de todos estes discursos que levamos falando durante todo este coloquio, non? Porque creo que hai un risco enorme, outra vez, 10 anos despois. Eu creo que, así como hai 10 anos, moitas persoas que traballamos neste sector, a base de levar golpes nos decatamos, se falta na primeira persoa, de que isto é un oficio máis como calquera outro, de que non estamos 1 centímetro ou 2 por riba do resto do persoal de outros sectores, que tamén sufrimos ERTES, que tamén sufrimos ERTES de extinción, que tamén sufrimos recortes de salarios, precariedade, etcétera, etcétera. Pero creo que agora mesmo hai un risco brutal porque as cifras de caída de facturación de todos os medios están sendo absolutamente espectaculares, están sacando campañas de publicidade, están sacando suscripcións, están, digamos, todas as vías de financiamento están caendo. Entón, podemos ler un clave de oportunidade para que os que temos medios de financiamento diferentes e, digamos, pues, por exemplo, non somos unha entidade que dependemos dunha entidade sin ánimo de lucro, hai cooperativas, hai modelos comunitarios, empresas con unha ollada social, que podamos sair reforzadas disto, pero tamén creo que é fundamental, e concordo tamén con outras intervencións, a conciencia cidadá e que saibamos transmitir que se algo pasa, que nos pasa por riba, e ainda así podemos erguernos e explicar a xente que o que está pasando dende unha óptica honesta, digamos, é fundamental que non teñamos un só gran financiador ou financiadores institucionais ou que esteamos dependendo desa facturación que agora mesmo está polo chan e que non vai volver ser como era. Eu sei que estou convencido. A cuestión é se saímos por outra vía mellor ou a peor. Quen segue por aí, Pablo? Sí, eu quería agora falar do Salto porque nós temos un modelo que está baseado sobre todo nas socias e que rexeitamos calquera publicidade que non sexa ética, é dicir, se unha empresa ten un conflicto laboral non pode ter publicidade no Salto, contido de marca está prohibido, ningún banco pode publicar, evidentemente se limita moito o noso modelo, pero nestas circunstancias, limita a nosa viabilidade, quero dicir, pero nestas circunstancias dannos unha certa solidez. A curto prazo, é evidente que tampouco vivimos disto, as persoas que pagamos todo o que se fai, pero non temos esa presión de ter que pagar X nóminas ao mes. Desde os medios de comunicación alternativos creo que temos a responsabilidade tamén de impugnar e de rexeitar o modelo que está establecido agora, o modelo, sobre todo nos medios empresariais. Non pode ser que a viabilidade de ningún medio, sexa cal sexa, dependa das habilidades comerciais do medio X, da súa relación persoal co Concello, coa Deputación ou que sexa, porque ao final ese é o mesmo modelo, no que ao final temos que caer todas porque non queda outra, pero ese é o mesmo modelo que permite que Feijóo teña o control absoluto de la voz de Galicia e haxa un déficit democrático no país que non sabemos como reverter. Sobre os cambios a nivel social, creo que agora temos a oportunidade de abrir moitos debates a raíz do debate en torno á externalización das residencias, da sanidade, tamén da educación e de prácticamente todos os servizos. E temos que, penso, ampliálo tamén ao xornalismo, porque ao final o xornalismo penso que é un ben público, ao mesmo nivel que a educación ou a sanidade. Temos que asumir que iso é así e traballar para que se vexa, non, ese valor.
non pode ser que, igual que se di que os políticos son todos iguais, que os medios tamén somos todos iguais. Temos que afondar en que non, en que se poden facer as cousas ben, en que é mellor facer un texto en 3 días que non facelo en 3 horas. Nós que podemos, evidentemente, cada realidade dun medio é diferente. E despois a última reflexión, xa remato, que creo que temos que tecer moitas máis redes na esquerda social e xornalística en Galicia. A min pareceme, non sei como definilo, pero non acabo de entender como hai tantos medios tan diferentes cando en realidade pensamos prácticamente igual en moitísimas cousas. De verdade, non acabo de entender. E moitas veces sempre falamos de as confluencias e como non se acordan. E ao final nós tampouco temos relación entre... Coñecémonos todos ao final, pero nunca chegamos a ningún acordo. Vemos moitos problemas cando en realidade o que hai son cousiñas mínimas e o que poderíamos conseguir entre todas sería moitísimo maior e o exemplo do que o poñer no debate o tema das residencias é un exemplo. E como isto podese facer con 1000 cousas, nos televisión ten a tele, Praza super rigoroso, nos diarios ten unha actualidade que flipas, Novas, penso que eu é o medio galego co que máis disfruto lendo, entón creo que hai que aproveitar todo iso para, non sei, para construir algo e ser constructivas. Falta non ser constructivas. Ana, para pechar. O discurso, Sí, quería traer a voz tamén de un dos meus compañeros de traballo, de Roi Barros, que o cámara, na que tamén comentaba como lle está influindo esta crise e a xestión da crise no aspecto técnico, non? Que nas roldas de prensa que antes podía asistir, agora nos chegamos a través de liña e de todo o que se perde, de como está sendo un traballo que fortemente agredido e suplantado. Entón, a reflexión tamén de isto como vai a repercutir cara ao futuro, a facilidade desa suplantación do traballo dos compañeiros, compañeiras, cámaras, por poñer só un exemplo, por aí podería haber máis equipos técnicos, nun silencio social, non? De que non houbo esa unión dentro dos medios de comunicación, como ás veces se sitúan as persoas de contidos ou redactoras nun nivel e ás veces as demais persoas, as demais traballadoras da comunicación quedan relegadas a outro plano, non? Entón, como me gustaría rescatar este punto e poñelo aí e ao mesmo tempo unilo coa necesidade de escoitarnos entre todas, non son diferentes medios de comunicación, sino tamén entre todas as traballadoras da comunicación, que das diferentes categorías, poderíamos dicir, da necesidade de unirnos, de escoitarnos e sobre o futuro, como traballadora e xornalista, vai ser seguramente na rúa pelexando e informando. Só unha última cuestión a decir, por engadir, estamos centrando lóxicamente no que é o aspecto máis sanitario da pandemia ou do coronavirus, e cando pase eso, o que ven non vai ser broma. E aí tamén vai facer falta o xornalismo. O que ven non vai ser broma. A nivel laboral, a nivel social, asumimos un recorte de liberdades basado nun estado de alarma que do ano 81 pensado para unha cousa totalmente distinta, que ao millor moitas van quedar así. A nivel laboral, vai vir unha cousa moi dura en un prazo de tempo moi corto e vai facer falta tamén moitísima falta o xornalismo. Como mínimo, tanto como fai falta ahora durante a crise, mentre está sendo a crise sanitaria en sí. Gustaríame que isto non se perda de vista, porque vai falta xornalismo, antes decía Lombao, que isto vai salir en valor o público. Por exemplo, a sanidade pública. Pois tamén gustaríanos que salise en valor a información tamén como un ben público, que eso creo que tamén vai ser outra batalla a dar, xa foi dada, estáse dando, pero vai haber que dar cando pase o que é a crise estritamente sanitaria. Pois quedámonos con esa última mensaxe, a importancia dun xornalismo libre, dun xornalismo independente, non sabemos o que virá, se haberá cousas boas e cousas peores, pero o que si sabemos é que esta crise do coronavirus nos colocou diante de moitos espellos como sociedade, e tamén un dos espellos é precisamente o dos medios de comunicación. Eu quero rematar dándolle moitas grazas a todas as persoas que nos seguiron dende a casa
a vos los 5 tamén, moitísimas grazas por dar este interesantísimo debate, moita forza, a fouteza para seguir desempeñando o xornalismo independente. E, para rematar, avisar de que o terceiro dos encontros virtuais que está organizando a Central CUT, o sindicato CUT, en colaboración con eses medios, con Nos Televisión, Novas de Galiza, o Salto Galiza e Galiza Contrainfo, terá lugar o vindeiro venres día 10, tamén ás 6 da tarde, e tamén a través desta canle da páxina de Facebook da CUT. E nada, vémonos nas rúas pronto. Moitas grazas. Gracias a ti. Grazas. Chao, hasta logo.